comenzar, gustaríame agradecer o convite e agradecer as palabras á amizade de Anxo. Quero agradecer o convite especialmente porque brindoume a oportunidade de volver a un traballo que estaba detido e foi de alguma maneira motor para recuperalo. Neste proceso, nestes meses de escrita, atravesouse un documental, Os días afogados. Os textos que traio hoxe aquí falan dun anegamento que aconteceu no ano 92. Eu estaba escribindo e, como digo, ese documental atravesouse, un documental que ademais hoxe poden ver aquí en Compostela na 11ª mostra de cine etnográfico, Os días afogados. E todo o que pasou é que dunha maneira moi poderosa as imaxes do documental se filtraron a este traballo. Así que o que lerei serán textos nos que aparecen incluso citas literais do que os veciños dixeron ao longo deste proceso de anegamento. Auga a través. Levan as palabras lineares en escriturar unha aldea defunta requiere máis urxencia que escribir unha terra que non vai ser anegada, porque a primeira non se volverá ver máis. En 1992, o embalse de Lindoso aniquilou varias aldeas galegas. O uso sensible da cámara volverá misterioso o cotián. Lembro a velocidade. Aquí non hai terra mítica. A extinción daquele tempo non deberá en lenda. A que esta adicción á memoria despegarase en burras do liño que non se fiou. Ningún cataclismo salvará a aldea. Non hai intriga nin misterio, só o uso do plural en un nube, porque estamos no noso sitio para que a auga nos cede. Hai moitas cousas que despertaron con esta escrita, moitos anegamentos e tamén a calma que precede a traxedia. A boiro, a tarde enxoita, o gato agarda polo rato, a bamba a todo volume disloca cadeira e xeondios ante un público que agarda a quenda. A tarde presa de insectos non anuncia nada, metros cúbicos de nada. O documental é un gran poemario, está cheo de momentos extraordinarios, moitos deles protagonizados polos veciños. Este é un deses momentos, sen choros, non hai trampa na escena, non hai puntos cegos, nada revela o que vai pasar, e unha voz e unha calma estoica anuncian
a man que derruba o corpo, cubrindo ollos e fronte, ese xesto de pudor que subliña o abatemento. Pero se nos botan, hai que ir. Admírame, queima a precisión do xesto, sin o último dunha vontade sen fendas. Creo que como a historia de tantos anegamentos é unha historia que se demora nos anos. Non sei se hai preparación para algo así, pero acontece que un día é o 8 de 2 de 1992. No caer da noite, a desaparición traza un curso que anda escapado do ceo, da terra, auga. Na testa, unha pota chea de louza amplifica o dioido. Cando a imaxe deturpa a realidade, o poema non admite engano nin reliquias. Toda a resistencia non permitirá que volvas. Auga a través, por moita luz que deixarás prendida. E para rematar, ten mi vida a esperanza. Acordarme outra altura, o peito entalado, sen reverso, un asilo de liques perpetrando o desodio. Non de forma de súplica, nin de plegaria. Somos berros inxenios, anunciando do corpo a fin. Estás a chorar, non é? Fechar a porta con chave para que non entre a auga. Esperanza. Agardar por un encarallamento cando soa aí final de poema.